Reinterpretar verbas en imaxes, esa foi a labor creativa do alumnado do Centro de Formación Audiovisual da Deputación, da que agromou o primeiro encontro de videopoesía, lírica e acción. Unha idea que xurdiu na pandemia para manter o alumnado pois vivo e activo nunha situación que era complicada e atípica, e como resultado pois deu unha fantástica práctica que hoxe pois vemos concluída. No sector audiovisual é fundamental ser creativo, ser innovador e ofrecerlle ao público algo diferente. Os futuros profesionais do audiovisual realizaron unha serie de videopoemas baseados en textos de autores galegos como Ángel Suances e Cristina Corral, que hoxe participaron na xuntanza. Precisamente as imaxes foron o punto de partida de Suances para escribir Os eucaliptos levan o lume dentro, no que se inspirou parte do alumnado. Esta segunda parte de ver como o alumnado de Lugo pois recolle eses poemas que son palabras e volve convertilo en imaxes, pero non as imaxes que xa son propias súas, que non son as que eu pensara, as que eu tiña na cabeza nun principio, coido que pecha o círculo, non? Entón, desde ese punto de vista pareceme moi interesante, pero a parte moi emocionante. Para a autora de Ficar, que algúns dos videopoemas se basearan nos seus versos, foi un agasallo. E ves que as túas palabras e os teus sentimentos chegan a outras persoas e vanse adaptando o que eles sinten, o que elas ou eles pensan, e entonces eso é maravilloso. Daste conta de eso que realmente decimos moitas veces, sí, a poesía pode cambiar o mundo porque se transforma, é un elemento transformador e que chega transformando e transformado. Desa transformación xurdiron pezas como esta. Apertas. Decides. Estás enfermo e só ante a pinga sanadora. Descubrín moitas cousas de min das que non me vía capaz de gravar, escribir, editar. Aquí deron unha oportunidade a mí e creo que a todos, basicamente. Unha oportunidade que deixou vía libre a creación da que o alumnado soubo tirar partido. Creo que sobre todo un pouco o traballar a creatividade desde un punto de toma esta peza, toma este poema, o que che salga a ti. O que tú sintas, plasmao. Intentei un pouco eso, facer unha narración paralela ao que conta o libro. Entón, unha interpretación en vídeo atrevida, creo que todas son atrevidas, e nos pareceunos moi ben, entonces, bueno, estamos aquí para intentar apoiar e facer parte deste proxecto. Este primeiro encontro concibiuse tamén como espazo de debate sobre as linguaxes cinematográficas, poética e fotográfica e as posibilidades que a súa interacción ofrece no eido laboral.